Xornada dura para Noia e Boiro na terceira Real Federación. Os noieses deixaron escapar a vitoria ante o Silva no último minuto e os boirenses caeron pola mínima ante os líderes nun partido cheo de polémica. O Noia volveu da Coruña cun 2-2 con sabor a derrota. O campo da Grela 1 acolleu un partido entre Silva e Noia no que os de Iván Carril esperaban saír con 3 puntos para manterse na zona alta da táboa e poder certificar a permanencia. Os plans non saíron como esperaban e aos 5 minutos os locais conseguiron adiantarse cun tanto de Antón Garda. Non tardou en moverse o marcador grazas aos axustes do Noia e só 5 minutos despois Hugo Losada puxo as táboas co 1-1. Grazas ao empate, os visitantes viñéronse arriba facendo que o Silva tivera que replegarse. Dende ese momento, os protagonistas foron os dous porteiros con grandes intervencións. Ao pouco de reanudarse o xogo, o Noia atopou cun penalti a favor que encargou de enviar ao fondo da rede Hugo Losada para firmar o seu dobrete particular. Coa vitoria no peito e ordenados no campo, os xogadores noieses asumiron o resto do partido con entereza para volver á casa con 3 puntos. O encontro parecía xa rematado cando un centro de Rodrigo Alonso dende dereita tocou nun defensa visitante para acabar entrando na propia meta. 2-2 e de volta para Noia, un punto que sabe a pouco os de Iván Carril e que os sitúa na 7ª posición. O outro equipo do Barbanza na categoría correu aínda peor sorte que os seus veciños. O Boiro caíu por 0-1 ante a Unión Deportiva Ourense. Os líderes chegaron a Barraña dispostos a aproveitar o pinchazo do Villalbés ante o Estradense o día anterior e non erraron no seu cometido. Comezaron tocando o balón e controlando o xogo, pero despois duns minutos os boiristas conseguiron estirarse para probar o meta rival dende lonxe. Pedrosa e Iago García tiveron as oportunidades máis claras, pero ningún deles foi quen de acertar. A primeira polémica chegaría no minuto 34, cando un gol anulado a Sila por suposta falta en ataque prendeu a grada de Barraña, que clamaba contra o árbitro. Ao pouco de comenzar o segundo tempo, chegou o castigo para o Boiro cun tanto de Antón Guisande. O xogador ourensán recibiu unha frontal e tivo tempo para axustar o disparo lonxe do alcance de Borja Rey. A segunda polémica chegaría pouco despois, ao anular o colexiado un tanto de David Noia invalidando o seu remate de cabeza por posición indebida. A grada de Barraña xa clamaba antes disto e esta decisión era o que lle faltaba para facela estoupar. Os últimos minutos o Boiro volcouse en ataque, pero sen poder romper as defensas do líder. A derrota deixa os 10º segundos con 28 puntos, 2 por enriba do descenso.